Ola a todos, hoxe imos a profundizar un pedaciño sobre o apartado número 2 do tema introdutorio que xa vos comentei, que ven a titularse A independencia dos Estados Unidos. Unha independencia a cal vai ser a primeira na historia da humanidade que sexa unha independencia colonial, é dicir, a primeira vez que unha colonia se independiza dun imperio, neste caso o Imperio Inglés, e ao mesmo tempo vai ser a primeira revolución liberal da historia. Unha revolución que se dá no século XVIII e máis en concreto entre o 1776, fecha da Declaración de Independencia dos Estados Unidos, e o 1783, ano no que definitivamente o Imperio Inglés lle cede esa independencia tan ansiada non a Estados Unidos, sino a como se coñecía antes, as 13 colonias. En concreto, esas 13 que vedes en cor máis morada no mapa que estades vendo na mesma diapositiva. Estados Unidos a día de hoxe inmenso, pero no momento da súa independencia era un país moito máis chiquito, en concreto formada por esas 13 colonias: New Hampshire, Massachusetts, Rhode Island, Connecticut, New York, New Jersey, Pensilvania, Delaware, Maryland, Virginia, Carolina del Norte, Carolina del Sur e, por último, Georgia. Entón, que o que imos a ver neste vídeo? Pois primeiro imos comezar coas causas, as razóns por as cales estas 13 colonias de repente, a mediados do século XVIII aproximadamente, se enfadan co seu imperio e deciden de maneira unánime independizarse. Genial, entonces imos a comezar o vídeo. Anos atrás, de feito ata mediados do século XVIII, fecha século onde se independiza Estados Unidos, e as 13 colonias estaban bastante ben. Principalmente porque xa dende o século XVII, época onde empezaron a ser colonias do Imperio Británico, e en diante, basicamente os ingleses permitíranlles unha gran liberdade, tanto política como económica. Entonces estas personas, futuros estadounidenses, podían comerciar con todos os produtos agrícolas ou incluso co comercio de escravos, que era moi productivo e enriquecedor por aquel entonces, coa maior parte dos países da redonda. Por exemplo, Holanda, España, Francia, mismo Inglaterra, etcétera, etcétera. Entonces eso enriqueceunos de sobremaneira e esa era unha das razóns polas que as 13 colonias evidentemente non se iban a independizar se as trataban ben. Ao mesmo tempo tiñan certa independencia política, moi entre comillas, organizábanse no que se coñecían como asambleas, que basicamente estas reunións das persoas do seu entorno, dese territorio, tiñan unhas atribucións administrativas importantes ata o punto incluso de negarse, de rexeitar a pagar impostos, neste caso ao Parlamento Británico. E o Parlamento Británico, por aquel entonces, a verdade é que tampouco é que lle supuxese moitos problemas, porque o beneficio de que esas colonias foran ricas era moito maior do que iban a sacar se lles pagaban impostos. Mais todo isto que vos acabo de contar, un paraíso en Estados Unidos, nas 13 colonias, comezará a cambiar aproximadamente a mediados do século XVIII. En concreto, como cunha guerra. As guerras, ao fin e ao cabo, sempre son unha causa dunha crisis económica. En este caso será a guerra coñecida como dos Sete Anos, que terá lugar entre 1756 e o 1763. Foi unha guerra de unhas magnitudes enormes, nunca antes vistas. De feito, moitos historiadores incluso a coñecen como a Primeira Guerra Mundial, aínda que non sexa registrada como tal de forma oficial. Coñecemos xa todos que a Primeira Guerra Mundial comezou séculos despois, no 1914. Pero por que recibe incluso este nome? Porque foi un enfrentamento bélico que mergullou ao mundo nun conflito bélico. O mundo dividouse principalmente en dous bandos. Por un lado, Reino Unido e Portugal, aliadas entre sí, contra Francia, España e tamén Rusia. Que ocurre? Que por este entonces, estes imperios que eu acabo de comentar, Rusia, Gran Bretaña, Portugal, España, Francia, eran imperios por aquel entonces, tiñan colonias ou provincias ao longo de todo o planeta Terra. Entonces eso provocou que as consecuencias bélicas desta guerra se espallasen
por todo o orbe planetario, tendo guerras nas Filipinas, nas Indias, en África, na región portuguesa como Cabo Verde ou Nova Guinea, en Norteamérica, e en concreto no lugar das 13 colonias que a nos interesa este vídeo, e tamén na zona do Caribe ou máis ben tamén a Sudamérica, región máis do Virreinato de la Plata, que nun futuro será coñecido como Argentina. Genial, que vai ocurrir nesta guerra? Esta guerra saldrá victoriosa Gran Bretaña. Conseguirá varios territorios novos como a India, Canadá, a Florida, que por certo ya quita España, as illas do Caribe, bueno, un par de illas do Caribe, Senegal, etc, etc. Mais, o problema desta guerra é que, pese a que gañou Gran Bretaña, foi un gasto económico sobrenatural, moi abultado para todas as potencias que pelearon nesta guerra, así que para poder recuperarse deste gasto económico, Gran Bretaña tivo que botar man dos impostos. E é aquí onde empezan os problemas, porque esa liberdade económica que tiñan as 13 colonias antes ditas deixará de ser liberdade e empezará a ser unha imposición a través de principalmente dúas medidas: o aumento dos impostos, é dicir, o cobro directo de impostos, de máis impostos ás persoas destas colonias, e logo tamén comezará a gravar produtos de libre comercio, de produtos básicos de comercio, de consumo destas 13 colonias. Que ocurre con isto último? Pois, ao fin e ao cabo, vai a provocar o aumento de prezo de moitos produtos locais das 13 colonias, o que fará que directamente nada ellas queira comprar, e na súa alternativa, cales son os produtos que van comprar? Os que veñen directamente da metrópole, é dicir, do Imperio Inglés. Un gran exemplo foi o imposto do azucre no 1764, donde nin Dios quería comprar o azucre destas 13 colonias polos impostos que lle impoñía o Imperio Inglés. Entonces, a única alternativa posible e viable para o cidadán de a pé, simplemente porque económicamente non podía comprar algo que estaba máis caro, era comprar o azucre do Imperio Británico. Con isto pasou con moitos outros produtos de consumo básico, simplemente para beneficiar as arcas do Imperio Inglés, que acabara de sair esgotado da Guerra dos 7 anos. Entonces, ata aquí vemos como ese enriquecimento que Estados Unidos, as 13 colonias, viñera recopilando dentro do século XVII, comezará a esfumarse. E iso, pois, especialmente aos altos comerciantes, aos negociantes, pois, incomódalles e molestalles moito, e incluso se enfada. Evidentemente, todas as persoas, se te metes co seu negocio enriquecedor, se vai enfadar. E neste preciso momento onde se empeza a mascullar a posible idea de que é mellor separarnos do noso viciño, o Imperio Inglés, e independizarnos definitivamente e ser donos dos nosos impostos, da nosa política e da nosa economía. Esta idea de independizarse acabará madurándose entre 1764 e o 1773. Entre esta listaxe de anos iránse propoñendo e promulgando novas leis, como por exemplo a que acabo de comentar antes do imposto do azucre, propostas directamente polo rei George III, e iso generará toda unha serie de boicots por parte dos colonos estadounidenses que querían destruir estes produtos do Imperio Inglés, etc, etc. Uns boicots que, por certo, estaban promovidos polo Imperio Francés ou Imperio Español. Por qué? Porque, ao fin e ao cabo, estes imperios tampouco eran tontos, e o seu principal enemigo era Inglaterra. Entonces, cal é a mellor forma de facerlle dano á persona coa que estou competindo? Pois promovendo que unha das súas colonias máis importantes e, polo tanto, unha das súas principais fontes de riqueza se lles independice e a perda. Genial. Entón, cal vai ser a gota que colme o vaso e que dé comezo á independencia? Principalmente un último imposto feito no 1773 que se coñece como o imposto do té. Exactamente o mismo que expliquei antes co do azucre, vais a facer aquí co do té, e acabará provocando en Boston un motín, coñecido como motín do té, que rapidamente se espallará como a pólvora polo resto das 13 colonias. De feito, no 1774, todas as colonias, salvo unha, Georgia, se reunirán en Filadelfia, se ahora mesmo non recordo mal, para redactar unha serie de agravios que o Imperio Británico estaba tendo con eles. De igual maneira, esta guerra de independencia comezará de forma precisa e práctica no 1775, e un ano despois temos a un tal
Thomas Jefferson, que xa estaba redactando unha carta, unha declaración de dereitos, deste caso de Virxinia, e que será basicamente o antecedente do que nós coñeceremos no futuro como a Declaración de Independencia dos Estados Unidos, a declaración formal dos Estados Unidos, que basicamente estaba precisábase, digamos, como dicilo, se asentábase en tres bases, en tres principios: o dereito á vida, o dereito á liberdade e o dereito á propiedade privada. Tres dereitos os dos cales Estados Unidos aínda sigue mamando e ten presentes. Ao mesmo tempo defendíase por primeira vez na soberanía nacional, e dicir que o poder non estea no rei, fuximos desa monarquía absoluta, sino que ten que estar no pueblo, que haya un sufraxio, é dicir, unha votación para escoller os nosos representantes, é dicir, un inicio de democracia, e definitivamente tamén moi importante que exista unha división de poderes. Genial. Entón, a partir de aquí, empeza a guerra. A fin ao cabo é unha guerra como calquera outra, é unha serie de batallas, as máis importantes van a ser de Saratoga, de Yorktown, e no 1783 o Reino Unido, xa desgastado con esta guerra, a cal estaba sendo non só contra as 13 colonias, sino contra Francia e España, que lles interesaba que se independizara, dixeron ata aquí, eu xa non aguanto máis. E no 1783 firmaron o Tratado de Versalles, que lle permitiron a independencia definitiva aos Estados Unidos. Anos despois, concretamente 4 anos despois, no 1787, firmarase e escribirase a primeira Constitución dos Estados Unidos, a primeira Constitución da historia, a primeira Constitución que garante unha separación total de poderes, e convertíndose en primeiro presidente dos Estados Unidos, George Washington. Ao fin e ao cabo, no taboleiro internacional, supuxo por un lado a independencia dos Estados Unidos, pero xa non só isto, sino que Francia e España tamén sacaron unha boa tacada. Por un lado, Francia beneficiouse porque o seu principal inimigo, o Reino Unido, debilitouse. E por outro lado, España máis do mismo, pero ao mesmo tempo a maiores recuperou a colonia de Florida, que a perdera anos atrás na chamada Guerra dos 7 anos co que empezamos este vídeo. Entón, ata aquí o vídeo da independencia dos Estados Unidos, e vémonos na próxima. Adiós!